Carta verde loureiro, deixa clarear a lúa. Aparta verde loureiro. Estás na parroquia de Guisamo. O seu centro social está dedicado a María Miramontes Matos, importantísima activista galeguista nas primeiras décadas do século XX. Filla de Vicente Miramontes e Antonia Matos, humildes xornaleiros, a nena María trasládase a Coruña con 11 anos e entra a traballar nun obradoiro de costura. Chega a unha cidade moi activa no político e o cultural e involúcrase de contado neste ambiente. No 1917 participa da fundación da Irmandade da Fala da Coruña, un movemento crucial na defensa do galego. Nestes espazos coñece a Ánxel Casal, o seu compañeiro no político, o social e o laboral, con quen abre un pequeno comercio de venda de teas. A parella alimenta múltiples iniciativas do nacionalismo e a cultura de Galicia. As súas casas no número 9 da Rúa Panadeiras e o 36 Rúa Real son sede das Irmandades, local do obradoiro de impresión da editorial Larenós e local das escolas de ensino galego, a primeira escola primaria con ensino do galego. No 1931 trasládanse a Compostela e envólvense no Partido Galeguista, activismo que María seguiu compaxinando co seu traballo como costureira. Ánxel Casal convértese en alcalde de Compostela no 1936. Ese mesmo ano ten lugar o golpe de Estado no que é detido e encarcerado. Tras semanas de sufrimento, o 18 de agosto é paseado e fusilado en Cacheiras. A vida de María Miramontes muda drásticamente. Marcha a Bos Aires nese mesmo ano e instálase na casa duns familiares. Continúa unha vida de traballo con moita relación con membros da colectividade galega como Luís Seoane. María Miramontes é unha figura central no galeguismo de preguerra, vergondo en feminino. Recorda, por soster co seu diñeiro, o seu tempo e o seu saber, moitas das iniciativas máis relevantes da cultura galega nos anos 20 e 30.